esa palabra. Pois moitísimas gracias. Xesús do Pico Ferreiro chegou ao porto de Veracruz o 7 de xullo de 1939 a bordo deste buque tan mencionado xe aquí, o Ipanema, ao carón de centos de galegas e galegos que se refuxiaron en México tras o fin da Guerra Civil. Xesús tiña 36 anos e un oficio, profesor de violín. Tamén tomou este emblemático buque o violinista zaragozano Simón Tapia Colman, que no seu libro Música e músicos en México definiu a do Pico como un eminente violinista que falecera cando estaba a piques de iniciar unha serie de concertos por todos os países de América. En paralelo á súa actividade musical, do Pico ocupara en 1953 a primeira presidencia do Padroado da Cultura Galega en México, feito polo que o seu nome aparece nunha simbólica liña en memorias do exilio como as de Elixio Rodríguez. Pero, polo de agora, non atopamos a do Pico nos contados libros sobre a historia da música galega. En 2009, a musicóloga especialista do exilio republicano español Consuelo Carredano preguntábase na historia da música en México por que a actividade de do Pico aínda non fora reseñada. Como peche deste breve estado da cuestión, é obrigada a mención á gran enciclopedia galega e a voz correspondente asinada por Alberto Vilanova Rodríguez, así como o traballo de María Xosé Rodríguez Galdo en Galegos en México, sendo a publicación consultada máis ampla dedicada ao violinista ferrolán até o momento. En o reto que me encomenda hoxe a Real Academia, procurarei reconstruir a trayectoria de Xesús do Pico, tendendo pontes coa comunidade galega exiliada en México e convidándolles a que de forma conxunta creamos de forma real ou imaginaria conexións con Florencio Delgado Gurriarán. Esta investigación desenvolveuse en diferentes estancias artísticas e de investigación en México, ao carón de Beatriz Fontán, que tamén hoxe aquí nos acompaña, e ao que sumamos diversos arquivos do Estado español. En este reto agradezo a Víctor Freixanes e a Ramón Villares a confianza depositada, así como a todas as académicas, académicos e todo o persoal da Academia polo seu compromiso na recuperación e divulgación dos legados descoñecidos pola meirande parte da sociedade. Pois, como toda reconstrucción biográfica, podemos comezar polo inicio. Conforme o seu currículum artístico, Xesús do Pico Ferreiro naceu o 19 de decembro en Ferrol, aínda que segundo o certificado de nacemento viría ao mundo o 24 de decembro de 1902 no número 3 da Praza das Angustias de Ferrol, sendo a súa nai Josefa Ferreiro Permuy, natural das Pontes de García Rodríguez, e o seu pai José do Pico Vizoso, natural de Narón e peón de confianza do Arsenal, quenes lle deron o nome de Jesús José María Delfino. Xa de adolescente, realizaría estudos de buxo lineal na Escola de Artes e Oficios de Ferrol e en 1919 viaxaría a París para ingresar no Conservatorio de Música, cidade na que ofreceu un concerto para os feridos da Primeira Guerra Mundial. De París trasladouse a Madrid, onde realizou as oposicións de ingreso na Orquestra Sinfónica de Madrid e no Teatro Real. En 1923, do Pico era un dos alumnos máis destacados do Real Conservatorio de Música e Declamación de Madrid, onde estudiaba violín con Enrique Fernández Arbós e música de cámara con Rogelio Villar. Esta fotografía é esa mostra desa aula de música de cámara con Rogelio Villar no centro e o carón de do Pico, que está aí á dereita co seu violín, atopamos a Carmen do Ronsoro, que tamén se exiliaría en México xunto ao seu marido Venceslaus Roces. Ao carón deles está o asturiano Jesús Fernández, á esquerda da imaxe, con quen do Pico partillaría en xullo de 1924 o Premio Sarasate, premio que distinguía aos mellores violinistas ao fin da súa formación académica nun intre no que non existía un número tan grande de conservatorios e incluso unha descentralización dos mesmos, o que nos pode conlevar a unha reflexión do valor dese premio. Este galardón sumouse ao apoio económico que do Pico recibira do Concello de Ferrol para mercar un violín valorado en 4.500 pesetas, das cales o Concello aportaría 2.000. Un instrumento co que imaginamos realizaría o debut no teatro da súa cidade natal o 4 de agosto de 1923.
Do Pico tiña 20 anos e o Jofre colgara o cartel de Sold Out. Despois de compartir co público ferrolán o seu talento e de recibir o premio Sarasate en Madrid, no ano 1925 ofreceu un segundo concerto no Jofre e presentouse aquí nesta cidade no Teatro Rosalía. Recitais nos que interpretou un repertorio cheo de virtuosismo que alentou o recoñecemento como socio de honra de dúas institucións senlleiras da cultura galega, o Coro Toxos e Flores e a Sociedade Filarmónica da Coruña. De seguido, co obxectivo de continuar a súa formación no estranxeiro, a Deputación Provincial aprobou unha subvención anual de 1000 pesetas e Do Pico trasladouse novamente á capital francesa para ampliar os seus coñecementos musicais no Conservatorio de París. Por motivos económicos, ou quizáis outras razóns que se escapan nesta investigación, poucos meses despois, Do Pico regresou á ponte xeográfica entre Ferrol e Madrid, cidades nas que ofrecería diferentes concertos no Jofre ou no Teatro de la Comedia, xunto a participación en diferentes actuacións benéficas, resultando paradóxico, a día de hoxe, co paso do tempo, un concerto no que recaudou case 500 pesetas para un proxecto impulsado no ano 1926 por Franco, o monumento na memoria dos heróis ferroláns falecidos en África. En Madrid tamén sería convidado pola familia real para tocar en Palacio e o crítico Adolfo Salazar anunciaba nas páxinas del Sol unha xira americana, ao que se suman breves mencións na prensa de concertos en Berlín, Viena, Budapest, Bruselas, Dresde ou Praga, dos que non dispomos de maior documentación. Igualmente, é escasa a información sobre unha nova beca de 2000 pesetas que lle otorgou o Concello de Ferrol en 1927 para continuar a súa formación, así como dunha xira anunciada en Cuba, Norteamérica e México. Chegou a Segunda República e Do Pico estaba instalado en Madrid, onde era integrante do Cuarteto Rafael e continuaba formando parte da Orquestra Sinfónica e tamén da Orquestra do Teatro Lírico Nacional. Os éxitos artísticos sucedíanse e en 1935 gañaría unha dobre praza de profesor no Conservatorio Regional da Coruña e no Conservatorio de Madrid, substituindo ao que fora o seu mestre, Fernández Arboso. Segundo a documentación conservada en Salamanca no Centro Documental da Memoria Histórica, Do Pico continuaba en Madrid en xullo de 1936 e tras o golpe de Estado interveu no asalto ao cuartel da Montaña ás ordes da UGT e Izquierda Republicana, partido do que, según conta nesta documentación, fora socio fundador. Durante a Guerra Civil, a súa biografía é unha sucesión de numerosas e efémeras situacións. Nos primeiros meses foi xefe de sección de alistamento das milicias de Izquierda Republicana. Despois sería delegado de Carabineros das Milicias Populares Galegas, onde coincidiu co ferrolán Marcial Fernández, e incluso sería membro da Garda Naval da Frota Republicana, na que o seu único irmán, Benito, era auxiliar de sanidade a bordo do buque Almirante Valdés. En xaneiro de 1937, atópase en Valencia. En este documento, solicitaba regresar á sección de investigacións especiais da Brigada Social en Madrid, formando parte, en maio de 1938, do Gabinete de Prensa do Ministerio de Gobernación. Entre os numerosos proxectos musicais que se desenvolveron na zona republicana durante a contenda, en 1938 fundouse a Orquestra Nacional de Concertos, o que a día de hoxe a Orquestra Nacional de España, na que Do Pico aparece no cadro de persoal como violín primeiro e, ao seu carón, outro galego, Gustavo Freire, na corda dos violíns segundos. Lamentablemente perdemos a súa pista biográfica até o 23 de febreiro de 1939, xa en París, onde solicitaba autorización para trasladarse a México como profesor de violín nunha carta mecanografada asinada no número 12 da Rúa Navarín. Co apoio do SERE, Xesús subiría ao buque Ipanema ao carón da súa nai Josefa, a súa cuñada, a modista leonesa Loreto Seane López, e o seu marido, o irmán de Benito, que chegara a París despois de sair dos campos de concentración do sur de Francia. Quizáis habería que tirar, non o sei, si Florencio puido ter man en que Benito puidese sair de aquí. Aí en París atopámoslo nesa carta, ese edificio que continúa sendo incluso unha residencia, un hotel, así que podería levar a reflexionar si sería o mesmo lugar, ¿no? En unha visión un pouco máis romántica tamén do traballo de campo de ubicar eses lugares.
A través da listaxe de pasaxeiros do Ipanema e as fichas persoais de rexistro do Servizo de Migración, descubrimos que a afiliación de do Pico ao PSOE e ao apoio do socialista Marcial Hernández á chegada a México, quen, como mencionamos anteriormente, coincidira co violinista Ferrolán nas milicias populares galegas. A chegada á capital mexicana, do Pico encargouse de dirixir a Escola de Música do Instituto Hispano-Mexicano Ruiz de Alarcón, dirixido por Pedro Martul Rey, convidando a outros músicos exiliados como Rodolfo Halfter, co que hoxe despois abriremos o concerto co poema Desterro que musicalizara de Álvarez Blázquez, ou o violinista Tapia Colman, que mencionei anteriormente porque tamén viaxaba no Ipanema, e os que vemos aquí os dous xuntos, a dereita de todo, bueno, no lateral, estaría Simón Tapia Colman e o seu carón estaría Xesús do Pico, sempre coa súa garabata de rayas. Quizáis era a única que tiña, non o sabemos porque en diferentes fotografías aparece ca mesma. O 6 de febreiro de 1940, o violinista Ferrolán presentaríase ao público mexicano nun concerto no Palacio de Bellas Artes, epicentro musical do exilio republicano, e cuxo programa de man se conserva na Biblioteca de Fondos Especiais do CENART. Por outra banda, a través da correspondencia entre Anselmo Carretero e Lois Tobío, digitalizada no Consello da Cultura Galega, descubrimos que a inicios de 1942 do Pico xa abandonara o Instituto Ruiz de Alarcón e, en paralelo, comezara un andaina empresarial xunto a outros galegos exiliados con Martul Rey, Carlos, que posiblemente quizás sería Carlos Velo, non o sei, só aparece Carlos na carta, e o propio Carretero. Empezaron unha andaina empresarial dun negocio pesqueiro e conserveiro no estado de Campeche. Aínda que Xesús do Pico non pertencía ao Partido Galeguista, os vínculos coa comunidade galega exiliada vanse estreitando paulatinamente. Primeiro as aulas no Ruiz de Alarcón, despois este negocio pesqueiro, e xa en maio de 1943 a súa primeira publicación como autor externo na revista Saudade, Verba Galega nas Américas, cun artigo titulado Encol da música popular galega. Un texto divulgativo que poderíamos contextualizar como a continuación a escolma de canzóns de mariñeiros e de cantigas para bailar publicadas no número anterior da revista. A súa segunda aportación en Saudade foi no último número da primeira etapa, en agosto de 1944. Trátase dun curioso artigo, O Capricho Español e Galiza, dedicado á estancia en Ferrol do compositor Rimsky-Korsakov como oficial da Mariña do Zar. Unha fachendosa lenda local que carece de base documental e que posteriormente sería desmentida por diferentes publicacións. Pero máis alá deste carácter anecdótico, gustaríame expor aquí hoxe a hipótese da posible traducción de Delgado Gurriarán do artigo mencionado, xa que neste artigo aparece especificado que o texto foi traducido por Saudade. E pregúntome isto por terminacións filolóxicas nesta traducción como as orixinás melodías, polo que poderían achegarnos a esta hipótese e deixo a resposta para as persoas expertas neste campo. A actividade musical de do Pico continuou en México coa retransmisión de concertos en Radio Gobernación, no programa dominical La Hora Nacional, no que interpretaba un repertorio diverso, entre o que topamos obras do compositor Edvard Grieg como apoio á mártir noruega, fronte á ocupación nazi. Neste compromiso político antifascista, do Pico apoiou diversas iniciativas como a Convención de Solidariedade coa República Española convocada pola FOARE no ano 1946 ou diferentes adhesións da Alianza Nacional Galega xunto a sinaturas de Osorio Tafal, Elixio Rodríguez ou de Luis Soto. E xa anos máis tarde, no ano 1955, do Pico formaría parte do padroado dos festivais Pau Casals. Na reaparición da revista Saudade, en 1952, agora dirixida por Marcial Fernández, descubrimos o único achegamento coñecido até o momento do violinista Ferrolán á poesía. Trátase do poema Mirlo, escrito en castelán e composto por escenas sonoras. O último documento da revista publicouse en xullo de 1953, asumindo Florencio a dirección xeral en paralelo á creación do Padroado da Cultura Galega, do que do Pico sería elixido presidente. Desas datas, unha fotografía publicada na propia revista Saudade, da que podemos sacar ou podemos creer que quen acompaña a Roselio Rodríguez de Bretaña sería Xesús do Pico. Aí que nas poucas fotografías que conservamos en torno a 20 anos a súa fisionomía cambiou moitísimo,
non temos información persoal sobre algún problema de saúde que nos leve a pensar esa transformación física, pero sí que en comparación creemos que podería ser do Pico a persoa que está nesta fotografía impresa na revista Saudade. Como decía, créase o Padroado da Cultura Galega, do que do Pico sería elixido presidente. Descoñecemos os motivos ou motivacións da súa elección, un tema que xa faláramos tamén no mes de xuño na illa de San Simón no Congreso do Consello. E agora pido permiso ben querido Ricardo Gurriarán para tomar prestada unha reflexión que me compartiu nunha destas conversas sobre a posible hipótese de que do Pico fora unha escolla de consenso. Un consenso entre os diferentes matices ideolóxicos presentes no Padroado, galeguistas, socialistas, comunistas, etc., que conformaban, como decía, o Padroado. E regresando a este derradeiro número de Saudade, do Pico participou cun emotivo texto en galego titulado Como eu a vexo, verbas cheas de paisaxes sonoras que espertan a morriña umbilical nas que podemos descubrir ou intuir que do Pico era católico, con citas como Galiza é un anaco de terra onde maxino que o Señore do Universo houbera de descansare no 7º día, ou terra que o noso Señor nos deixou. E hoxe, a miña pregunta sería se poderíamos ler este texto como unha declaración de intencións de do Pico como presidente do Padroado? Igualmente, estas páxinas de Saudade revelan que o violinista Ferrolán foi unha das primeiras voces de Hora da Cultura Galega, ese programa radiofónico dominical que conformou unha das actividades máis populares do Padroado da Cultura Galega. Do Pico dedicou a súa disertación a Concepción Arenal, texto que posteriormente sería publicado no volume Presencia de Galicia en México. Este libro foi editado en 1954 e recolleu diferentes lecturas radiofónicas, nas que atopamos tamén a participación do musicólogo e compositor Balegai, cos textos Alalá e Muñeira e la generación gallega de 1925. Sabemos que a andaina do Ferrolán como presidente do Padroado foi curta, tal e como lle traslada Paz Andrade a Seoane nunha carta de outubro de 1954, unha andaina que Luis Soto recollería tamén nas súas memorias. E cito as memorias de Soto. Na primeira etapa, a dereita galeguista dominou o Consello Executivo e deste xeito, Consello Executivo do Padroado, e deste xeito as tarefas eran case exclusivamente folclóricas e sentimentais. Unha época de lusco-fusco nas que realizou o Padroado dúas cousas importantes, pero trabucadas no programa e nas realizacións. Primeiro, a publicación do libro titulado Presencia de Galicia en México, bilingüe, case que todo en castelán, e, por outra banda, a inauguración da emisión de radio que perdurou durante máis de 10 anos, encomenzando por empregar soamente o castelán, despois pasando por unha etapa bilingüista para findar obtendo a victoria do emprego do noso idioma na totalidade da súa programación. Deixando atrás a presidencia do Padroado, do Pico regresou aos escenarios en novembro de 1955, ofreceu un concerto no Palacio de Bellas Artes a beneficio do propio Padroado. Nas páxinas de España Popular, ofreceu un concerto, no Palacio de Bellas Artes, decía. Nas páxinas de España Popular, Horacio Casas, secretario xeral do Padroado nese intre, publicou un convite ao concerto que poderíamos ler entre liñas. E cito esta publicación. El señor do Pico nos deleitará con alguna obra de nuestra tierra. Hacemos patente por medio de estas líneas nuestro más sincero agradecimiento al señor do Pico por su alta colaboración y por el amor y entusiasmo que siempre ha tenido por nuestra obra, que es al mismo tiempo de Galicia y de todos los gallegos. No verán de 1959, do Pico aparece como mecenas do primeiro número da revista Vieiros, dirixida por Soto, Velo e Delgado Gurriarán, e anúnciase a publicación do seu texto Sinfonía Galega no seguinte número da revista, ao carón de A dozura de vivir de Balegai. Mais revisando polo miúdo os contados números da revista, o silenzo é a resposta a calquera pesquisa, non existindo rastro destes textos anunciados e incluso a desaparición dos seus nomes como mecenas ou colaboradores. Refírome a do Pico e Balegai. Terán que pasar os anos para que Balegai publique en Ecuador 000 este
breve texto autobiográfico no ano 1964 e sería na monumental revista Compostela de Alexandre Finisterre, cando atopemos en 1967 o derradeiro encontro de Delgado Gurriarán, Balegai e do Pico. Publicación na que o músico ferrolán dedica un artigo ao violinista pontevedrés Manuel Quiroga. A musicoloxía occidental construe o seu relato a partir da creación compositiva, legados nos que a obtención retroactiva de documentación histórica é unha tarefa viable fronte á volatilidade e inmaterialidade da música como acto performativo. Na súa etapa madrileña, do Pico registrara 5 composicións musicais das que descoñecemos o posible paradoiro das mesmas e, segundo Rodríguez Galdo, en México, do Pico comporía a música de diversas películas, dato do que non atopamos máis información até o momento. Quizáis con Carlos Velo? Pregunta aberta. En este contexto, convido a preguntarnos tamén e a reflexionar sobre cal é o legado dun intérprete musical. No caso concreto de do Pico, descoñecemos a existencia dunha grabación que presenta as novas xeracións a súa técnica e praxis musical. Esa madurez plena e espléndido mecanismo que a prensa mexicana mencionaba a finais de 1965, despois do último concerto documentado do violinista galego na Cidade de México, e da que sae esta ilustración, este debuxo na prensa mexicana. O seu estilo sobrio, elegante, o rigor e criterio musical das súas interpretacións ou o gran son producido polo perfecto control técnico do arco son descricións que aparecen de forma continua nas críticas dende as súas actuacións en Ferrol, A Coruña ou Madrid na década dos 20 aos seus concertos no exilio mexicano. Entre o repertorio máis interpretado ao longo das súas 4 décadas de actividade escénica destacan obras canónicas como a Chacona de Bach ou a Sonata en Re de Händel. Por outra banda, os concertos de Saint-Saëns ou de Mendelssohn na parte central dos seus concertos e, para rematar, pezas cheas de virtuosismos técnicos escritas por compositores violinistas como Lalo, Sarasate, Kreisler ou o seu mestre Fernández Arbós. Dende unha perspectiva de estudos transatlánticos, non existiu en do Pico unha integración ou diálogo coa comunidade local a través da interpretación de obras de compositores mexicanos, aínda que sí é meritorio mencionar a interpretación entre o seu repertorio de obras da compositora polaca Karolina Pezenik e da francesa Lili Boulanger. Para rematar, tomo prestadas unhas verbas de Delgado Gurriarán do ano de febreiro do ano 1976 nun texto que foi publicado en maio pola USC dese artigo que conservará o profesor Alonso Montero. E decía así Delgado Gurriarán: Xesús do Pico foi o gran violinista galego morto no desterro. Os seus restos descansan a perpetuidade na tomba V948 do Panteón Español da Cidade de México. Unha sepultura completamente abandonada que comparte xunto a súa nai Josefa, o seu irmán Benito e outras 2 persoas descoñecidas até o momento, Ángel Orozco e Juana García. Hoxe, 120 anos despois do seu nacemento, Xesús do Pico Ferreiro regresa á súa Galicia natal. Moitísimas gracias.